mucho. Pregunta número 18.258 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, de don Martín Seco García e dona Leticia Gallego San Román, sobre as actuacións do Goberno galego para conseguir a homologación do Camiño dos Faros como ruta de gran percorrido. Para respostar por parte do Goberno, como dixen, está a directora xeral da Agencia de Turismo de Galicia, dona Nava Castro, e para formular a pregunta por parte do Grupo Socialista ten a palabra dona Leticia Castro. Perdón, Gallego San Román. Non pasa nada, son eu. Eres Martín? É igual, Vale, non pasa nada. Pois nada. Martín, disculpa, o señor Seco García ten a palabra. Gracias, presidenta, e bo día, señora Castro, benvida unha vez máis á Comisión Sexta do Parlamento de Galicia. Hai xa 8 meses aprobábamos por unanimidade unha iniciativa que presentaba o noso partido pedíndolle á Xunta de Galicia que constituíse unha mesa de traballo multilateral co fin de acadar a homologación do Camiño dos Faros, unha homologación que leva máis de 2 anos paralizada, dependente do Goberno galego que semella que unha iniciativa de éxito como esta ruta de sendeirismo para as comarcas de Bergantiños e Costa da Morte non lle preocupa. O que é peor, que trata de modificar dita ruta ás costas da asociación que creou esta senda e de costas dos concellos da Costa da Morte. Con esta proposta aprobada, fai 8 meses, reclamamos a Xunta de Galicia a constitución dunha mesa de traballo na que, ademais do Executivo galego, participasen a Deputación da Coruña, os alcaldes dos 9 concellos polos que transcurre o Camiño dos Faros, a Asociación de Turismo Costa da Morte, a Asociación Camiño dos Faros, a Federación Galega de Montañismo e aqueles outros organismos e colectivos que a propia mesa estimara convinte. Isto se pactou co resto dos partidos políticos metendo todos aqueles órganos e entes que pudieran ser de utilidade tamén para o Partido Popular. O objetivo desta mesa era conseguir a homologación e planificar o futuro dunha actividade que mobiliza ata unhas 20.000 visitas anuais na Costa da Morte. Pese a que vostede me dixo a min mesmo, xa fai moitos meses, que estiveran parados, podría ser algo justificable polo tema do coronavirus, e que ian a poñer a mesa en funcionamento en breve, seguimos esperando a que se decida, señora Castro. Dentro do Partido Socialista, seguimos apostando por un Camiño dos Faros tal e como está configurado actualmente, e non roubarlle o nome nin diluílo noutro tipo de proxecto que utilicen algúns intereses empresariais por un mero uso economicista de algún amigo do goberno galego e deixando na cuneta o realmente importante. Resulta necesario salvar os escollos principalmente medioambientais, coa titularidade tamén das leiras ou a porcentaxe de asfaltos que presenta a proposta, debatindo as modificacións propostas pola propia asociación, promotora do proxecto e outras que se puderan poñer encima da mesa para tal fin. A principios do verán, a propia Asociación Camiño dos Faros tivo unha reunión coa Federación Europea de Sendeirismo porque o Camiño dos Faros podría ter o selo Leading Quality Trail, o único que podría haber en España. Algo que teñen claro na Federación Europea de Montañismo, pero aquí segue sen entenderse por parte do seu goberno, que non cumple co acordo de 2020, xa que a día de hoxe nin tan sequera se puxeron en contacto vostede cos alcaldes afectados para ver como comezar a facer as reunións da mesa para conseguir esta homologación. Simplemente mandan emisarios á Federación de Montañismo ou alguén outro organismo a consultar sobre a posibilidade de que o camiño chegara a outras localidades, como Callón ou unha posible ruta que vaya ata Carnota. E nós non estamos en desacordo en absoluto que existan outras sendas por toda Galicia. Eso nos parece oportuno. O que sí nos parece mal é que se intente chegar desvirtuar o que é realmente o Camiño dos Faros, que é o que é. Señora Castro, deixen xa de enganar a ciudadanía da Costa da Morte, deixen de facer que o seu goberno está traballando polo Camiño dos Faros e respóndanme por que vostede mesma, a máxima responsable da Xunta de Galicia en materia de turismo, que non ten tempo para xuntar a mesa que foi aprobada neste Parlamento polo seu propio partido, pero ten tempo para facer outras promocións turísticas, dicía que a razón pola cal o Camiño dos Faros non está homologado a día de hoxe é que a Xunta está involucrada en sacar adiante a súa ruta dos faros por toda Galicia. Isto o decía vostede mesma e salir nos medios de comunicación. Señora Castro, dígalle a verdade aos cidadáns dende Malpica ata Fisterra. Dígalle que a Xunta de Galicia quere violar unha iniciativa de éxito mundial elaborada por unha asociación
para diluíla nun proxecto xeral por toda Galicia, poñendo en risco o futuro da ruta. Por iso, hoxe, 8 meses despois, lle preguntamos a que está esperando o Goberno galego para constituir a mesa de traballo para conseguir a homologación do Camiño dos Faros como ruta de gran percorrido despois que fose aprobada pola unanimidade deste Parlamento. Se ten presente o Goberno galego que está a poñer en risco a seguridade dos sendeiristas que acuden a dita ruta e o respeto medioambiental ao territorio polo que transcorre cada día que evitan sentarse a resolver os problemas da homologación do Camiño dos Faros. Se ten presente o Goberno galego a importancia económica que ten esta ruta para os concellos por onde transcorre o camiño e as posibilidades que abre para as economías dunhas comarcas que necesitan dese apoio, e se cree o Goberno galego no proxecto do Camiño dos Faros tal e como está establecido, en líneas xerais. Evidentemente pode haber algunha modificación e non como parte dun proxecto máis amplio, como vostede decía, na zona non fai tantas datas. Señora Castro, explíquenlle á ciudadanía por que teñen finalizado o informe de impacto ambiental dende fai máis de 2 anos, díganlle cales son as súas intencións reais con respecto a este camiño. Vostedes teñen que contarlle á ciudadanía que pretenden realmente facer cun proxecto iniciado por un grupo de amigos que formaron esta asociación Camiño dos Faros, que se chaman entre eles os trasnos. Contenlles que queren renunciar ao actual proxecto e diluílo no denominado por vostede como a súa ruta dos faros por toda Galicia. Ainda estamos a tempo. E non debían de errar, señora Castro. Hai algo máis que o beneficio económico duns poucos. Está en xogo moito para a Costa da Morte, a consolidación dun proxecto asentado e de éxito para esta comarca. Non sigan por ese camiño. Traballen para consolidar un proxecto de éxito para unha zona que necesita esencialmente este mecanismo incluso turístico para eles. Non tienen por terra unha iniciativa que destacan ata en publicacións tan importantes como Forbes ou Washington Post, no que foi portada polos máis de 20.000 cidadáns que o percorren todos os anos, e todo isto sostido actualmente por unha asociación de amigos e o apoio dos 9 concellos que forman parte do camiño. Os problemas que xurden para a homologación sabe que son salvables se vostedes quixeran e estuveran metidos a fondo. Que as solucións teñen que pactalas na mesa de traballo coas administracións locais, a propia Asociación Camiño dos Faros e a Federación de Montañismo. Deixen de bloquear xa o informe de impacto ambiental e faciliten o diálogo entre a asociación e federación. Non sexan vostedes obstáculos, sexan vostedes o nexo. Calqueira que coñece o Camiño dos Faros sabe das súas potencialidades, da necesidade de apostar por este proxecto, de non cambiar o seu trazado, porque nele está o seu éxito, do que significa para o sector da hostelería, o comercio e os concellos polo que discurre, da necesidade de poñer toda a creatividade e a promoción dende a administración para fomentar unha iniciativa que xera moita riqueza e o que é tamén importante, como poñen tamén de manifesto organizacións ecoloxistas como Petón do Lobo. Necesitamos regulación para que se respete o noso medio ambiente, a nosa diversidade, señora Castro. Sen regulación non hai sinalización, nin protocolo de limpieza, nin seguridade dos sendeiristas, nin protección do noso medio natural e a nosa diversidade. Só con homologación podemos conseguir poñer en valor unha ruta que debe de ser un referente internacional e axudar a promocionar unha comarca completamente esquecida polo Partido Popular. Sabes o que é triste, señora Castro? Que aínda que pretendan cambiar o camiño, aínda que desexen meterlle man o que significa actualmente o Camiño dos Faros, só conseguirán xerar problemas, porque o camiño xa está consolidado, porque o camiño xa ten quen o defenda, porque os amantes do sendeirismo queren facer o Camiño dos Faros e non outro que vostedes se inventen, e seguirán facendo con ou sen homologación, e isto non dará máis que problemas. Sexan intelixentes, entendan que se vostede quixera cambiar o camiño primitivo de Santiago para que en vez de pasar por Melide pasase por Monterroso, a xente seguiría pasando por Melide e non por Monterroso. Polo que en vez de buscar problemas, lle pido que axuden a afianzar un proxecto de éxito e moi necesario para esta comarca da Costa da Morte. Nada máis. Gracias, señor Seco García. Para dar resposta por parte do Goberno ten a palabra dona Nava Castro. Bo día, señorías. Bo día, señor Seco. Bueno, vou a empezar tranquilamente intentando respostar a súa pregunta, pero dentro de todo ese contenido eu creo que, bueno, o mellor non sei se se debería replantexar pois algunhas afirmacións que está a dicir dende o momento que o mellor o entendemento do que son os trámites administrativos, estamos no século XXI, non creo que se poda parar desa maneira como está dando a entender vostede, sinceramente, vamos, estamos aquí no século XXI.
a Administración é respetuosa con todos os administrados e administradas e, por suposto, non se pode permitir pois o que está dando a entender vostede, de paralizar pola miña conta un expediente medioambiental que non é competencia miña e que, por suposto, ten toda pois, o trámite respetuoso, transparente, e o que está dando a entender, sinceramente, nesta pregunta vostede, vamos, quedo abraiada, sinceramente. Efectivamente, non é a primeira nin a segunda vez que chegamos xa con esta carta vez que o Grupo Socialista pois trae a este Parlamento esta iniciativa e pese ás explicacións aportadas tanto polo Goberno galego, por eu mesma, nesta comisión, como polo vicepresidente primeiro no pleno da Cámara, segundo a exposición de motivos que o seu grupo pois segue a falar de apostar por un camiño dos faros tal e como está configurado actualmente, que se contradice na súa exposición tamén, non robarlle o proxecto a ninguén, deixar na cuneta o importante, e nas súas afirmacións, sinceramente, non entendo que diga a falla de diálogo cos alcaldes e alcaldesas dos concellos afectados, xa que precisamente o camiño non se pode homologar tal e como está configurado actualmente e tal e como dixeron os propios alcaldes. Non se lle está a roubar a ninguén, nada, e o que precisamente non hai que deixar na cuneta é a responsabilidade da Administración sobre o cumprimento das normativas e as competencias de quen debe homologar esta ruta, e, sobre todo, pois, tendo en conta os usuarios e as usuarias do camiño, para darlle plenamente seguridade. Espero, e ademais que veño hoxe coa intención de resolver todas as dúbidas que poidan ter sobre este asunto e así se poda traballar conxuntamente para a súa solución. E paso entón a respostar as preguntas plantexadas na iniciativa. A primeira, a que está esperando o Goberno galego para constituir a mesa de traballo para conseguir a homologación. Como xa informou o 9 de xuño no Parlamento de Galicia o vicepresidente primeiro e conselleiro de Presidencia, Xusticia e Turismo, dende principios do 2021 estáse a traballar cos concellos que conforman o seu destino, Costa da Morte, para elaborar un trazado de consenso seguro e viable ambientalmente. Como tamén se informou por mor da situación de alerta sanitaria, especialmente nos concellos da Costa da Morte durante o mes de febreiro e tamén por motivos de axenda dos propios alcaldes, as sesións de traballo comenzaron no mes de abril. Durante os meses de abril, maio e xuño celebráronse varias reunións cos alcaldes e técnicos dos seguintes concellos polos que descurre a senda litoral de Galicia e parcialmente o Camiño dos Faros. Os contidos das reunións foron os seguintes: informar sobre a iniciativa da senda litoral de Galicia como itinerario integrador e dinamizador de todo o litoral en cumprimento do mandato no Plan de Ordenación do Litoral e das directrices de ordenación do territorio aprobados en febreiro de 2011. Informar aos alcaldes e alcaldesas como vai a ser o proceso de consolidación dun trazado consensuado, a primeira sesión de traballo cos concellos, facilitando unha ferramenta que lles permita aportar a información que consideren relevante para o trazado. Período de 2-3 semanas para que poidan traballar sobre o trazado e onde os técnicos da Fundación Galicia Sustentable están a disposición para solventar calquera incidencia. A segunda sesión de traballo para pechar o trazado consensuado. A reunión coa Federación Galega de Montañismo para facilitar ese trazado consensuado, analizar as posibilidades de homologación e incluir posibles variantes que permitan dita homologación, e reunión conxunta cos concellos para informar de todo o proceso e facer unha posta en común. Poñer a disposición dos concellos unha ferramenta web, visor xeográfico, para que poidan traballar sobre o trazado proposto e propoñer alternativas que consideren viables. Informar sobre a total vontade de consensuar o trazado co Camiño dos Faros naqueles tramos que sexa posible, evitando zonas de alto risco e ambientalmente sensibles, e informar que a Fundación Galicia Sustentable, entidade privada sen ánimo de lucro, está a levar a cabo este proceso de coordinación impulsado pola Axencia de Turismo. O 27 de abril, con Laxe, foron asistentes á reunión por parte do Concello, alcalde e técnico municipal. Sesión de traballo sobre visor cartográfico, puxose de manifesto a necesidade de evitar zonas pola que transita o Camiño dos Faros, como o paso por ribo da duna de Traba ou o tránsito polos areais. Tamén se plantexou a necesidade de que o trazado se achegue a determinados núcleos de poboación para fomentar a súa dinamización e emprazámonos para unha segunda sesión de traballo para definir totalmente o trazado consensuado.
Con respecto a Vimianzo, asistentes á reunión por parte do Concello, a alcaldesa facilitouse o link ao visor cartográfico para que o técnico de deportes poidera traballar sobre el, plantexáronse a posibilidade de incluir unha variante cara aos penedos de pasarela, emprazáronse para unha segunda sesión de traballo para definir ese traballo trazado consensuado. O 4 de maio, con Muxía, asistentes á reunión por parte do Concello, o alcalde informouse do proceso e derivounos ao aparellador municipal. Estamos á espera de que nos contacte. Con respecto a Camariñas, asistentes á reunión por parte do Concello, a alcaldesa, tenente de alcalde, técnico municipal de deportes. Sesión de traballo sobre visor cartográfico, e igual que en Laxe, puxerse de manifesto a necesidade de evitar zonas polas que transita o Camiño dos Faros como paso pola enseada do 13. En Camariñas existe un sendeiro azul que cumpre os criterios de sustentabilidade ambiental. A senda litoral de Galicia xa integra ese itinerario de Camelle a Camariñas, polo que o consenso é total. Existe outro tramo de Camariñas cara ao Ponte do Porto que coincide ao 80% co Camiño dos Faros. Con respecto ao Ponto Ceso, asistentes á reunión por parte do Concello, o alcalde informouse do proceso, manifestou a súa vontade de que o trazado se asemillase o máximo posible ao Camiño dos Faros, entendendo que hai determinadas zonas a respetar polos seus valores ambientais. Plantexouse a posibilidade de consensuar o trazado que cumpra os criterios de sustentabilidade e seguridade necesarios e que tamén poidera existir unha variante non oficial que se seguise o trazado do Camiño dos Faros. Determinados tramos deste sector de costa poden resultar perigosos e, a modo de exemplo, o tránsito ata o faro de Roncudo é moi perigoso a través de terreo de superficie inestable e a carón de fortes pendentes de caída ao mar sen distancia suficiente de seguridade. O 13 de maio, con Fisterra, asistentes á reunión por parte do Concello, o alcalde informouse do proceso e facilitóuselle o link ao visor. Quedouse en que van a facilitar as alternativas que les consideren viables, sendo a reunión cordial e con total vontade de colaboración e consenso. O alcalde de Fisterra foi un dos promotores do cambio do nome á Senda Litoral de Galicia. Con respecto a asistentes á reunión por parte do Concello, a alcaldesa, técnico de deportes e concelleiro de urbanismo. Sesión de traballo sobre visor con vontade de consenso absoluto. Van a facilitar as alternativas que les consideren viables, incluso propoñendo accións de mellora para permitir a continuidade do Concello, do trazado polo Concello. O 20 de maio, Laracha, asistentes á reunión por parte do Concello, alcalde, informouse do proceso e facilitóuselle o link ao visor. Malpica, asistentes á reunión por parte do Concello, a alcalde, informouse do proceso e facilitóuselle o link ao visor, entendeu que hai determinadas zonas a respetar polos seus valores ambientais e outros que son moi perigosos e nas que o trazado debe ir por zonas máis amables. Plantexouse o mesmo que en Ponteceso, a posibilidade de consensuar un trazado que cumpra cos criterios de sustentabilidade e seguridade necesarios e que tamén poidera existir unha variante non oficial que seguese o trazado dos Camiños dos Faros. Determinados tramos deste sector da costa poden resultar moi perigosos. O 15 de xuño, Dumbría, asistentes á reunión por parte do Concello, o alcalde informouse do proceso e facilitóuselle o link ao visor. Carnota, asistente á reunión por parte do Concello, o alcalde informouse do proceso e facilitóuselle o link ao visor. Estas reunións coordináronse a través do alcalde de Cabana de Bargantiños, José Muiño, e tamén se mantivo conversas telefónicas con o concelleiro de Turismo de Carballos e Serregueira, o cal mostrou a súa total vontade de colaboración. E así mesmo, coincidindo coa reunión do ACEMAT Costa da Morte, axendada para o luns 6 de setembro, estivo prevista realizar a convocatoria da sesión de traballo cos concellos do xeodestino e o obxectivo deste traballo é recompilar as aportacións de todos os concellos que quedaron de consensuar o trazado para, a partir de aí, elaborar ese itinerario de consenso e este itinerario será o que posteriormente se envíe á Federación Galega de Montañismo para analizar as posibilidades de homologación e incluir posibles variantes que permitan a homologación. Con respecto á segunda pregunta, non sei se estou ben de tempo, pois quedo para a réplica para respostarlle á segunda pregunta. Moitas grazas, señora Castro. Para o turno de réplica ten a palabra o señor Seco García. Sí, gracias, presidenta. No século XXI,
cos medios que hai actualmente sería fácil convocar a mesa que está aprobada aquí pola vontade popular. Non por vostede, pola vontade popular. Aquí a vontade popular expresouse e dixo que había que xuntar unha mesa nas condicións nas que pactamos o Partido Popular, o Partido Socialista e o BNG. A maioría absoluta, a unanimidade da vontade popular. Non o desexo de Nava Castro nin do señor Rueda. A vontade popular. E vostedes incumplen. Eso no século XXI. E vostede dirá que vostede non ten responsabilidades no tema ambiental, por suposto, pero usted ven aquí como responsable dun goberno que leva moi atrasado un informe de impacto ambiental que leva máis de 2 anos. Lle digo que mire cal é a normativa para canto tempo ten que contestar a Xunta de Galicia con este informe ambiental e verá como está pasado de tempo xa. Xa sei que non é a súa competencia, faltaría máis, pero é do goberno que vostede lle nombra e, polo tanto debería ou de contestar ou que lle deran información sobre o tema. Mire, vostedes, eu onte mantiven conversas con unha boa parte dos 9 alcaldes que compoñen a Costa da Morte. Unha boa parte daqueles dos 9 alcaldes que compoñen o transcurso no Camiño dos Faros. Me gustaría lerlle algún mensaje, por exemplo, da alcaldesa de Camariñas. Tedes algunha comunicación por parte da Xunta de Galicia polos Camiños do Faro? Nada de nada. Onte. E algún dice, sí, veo por aquí un rapaz dunha fundación a comentarnos algunha cousa, que hoxe xa pon vostede moi clara, porque dice que vostedes están consultando con Laracha, con Dumbría e con Carnota. Ok, se o Camiño dos Faros non pasa nin por Laracha, nin por Dumbría, nin por Carnota. Que quere facer vostede, señora Castro? Dígame que quere facer vostede co Camiño dos Faros, porque si realmente quere salvaguardar e poñer en valor o que hai, o Camiño dos Faros non pasa nin por Laracha, nin por Callón, nin pasa por Arteixo, nin pasa pola Torre de Hércules. É que ese é outro ámbito. O Camiño dos Faros é de 8 días. 8 días con 8 etapas. E a súa fama precisamente está polo transcurso, polo seu trazado, polo que é. Esa é a fama. Esa é o que fai especial o Camiño dos Faros, igual que hai cousas especiais que fan especial o Camiño de Santiago. Pois isto tamén ten a súa idiosincrasia para ter o éxito que ten. E vostedes o están estropeando, ou o queren estropear. Dicindo que teñen conversas con alcaldes cando vai un tío ali dunha fundación e lles dice 4 cousas, por certo, falándolle deso, dunha posible senda que vaya dende Fisterra hasta Carnota. A outro dicíndolle, o alcalde de Ponteceso, falándolle tamén de que vai ser unha ruta dos faros por toda Galicia. Isto é o que me dicen os alcaldes, os alcaldes que eu represento aquí do Partido Socialista. A propia de Vimianzo me dice, no, tamén veo en Vimianzo a Federación de Montañismo, estuvo ali, para mirar unha serie de cuestións, a ver se se podía solucionar. O sea, en cada sitio dicen o que lles dá a gana. Están intentando confundir por non sentar a todo o mundo e falar claramente de como se pode conseguir a homologación do Camiño dos Faros, facendo as modificacións que haxa que facer. Me refiro que se hai cousas que non cumplen pola Federación de Montañismo, busquemos solucións entre todos. Pero poñamos en valor o que hai. É que ya estamos escupindo a cara un proxecto que trae máis de 20.000 persoas ao ano a Costa da Morte. Porque igual lle apetece ao alcalde de Laracha que pase por Callón. E como é do Partido Popular hai que satisfacer os seus antojos. Ou hai que satisfacer, como están facendo vostedes con todo, ruta dos faros de non sei que, todo ten que levar o nome dun ente que, volvo a repetir, ten éxito tal e como está configurado, cos cambios que haxa que facer, conseguindo as autorizacións que haxa que conseguir, buscando a titularidade dos terreos, o que sexa. Vostedes tiñen que ser os primeiros que deben estar involucrados a tope para conseguir todas estas cousas, pero para que triunfe o Camiño dos Faros tal e como está configurado, porque o éxito está nese Camiño dos Faros, non noutro. Non se inventen cousas que non existen. Todos sabemos que a Costa de Galicia está chea de rincones preciosos que podrían ter outro tipo de sendas. Traballémolas. Faga vostede un camiño que circule, xa o decía noutra ocasión, dende Callón a Torre de Hércules. Sería precioso. Eu percorro case a diario. Ese camiño é precioso, pero non é o Camiño dos Faros. E naide está dicindo que esas zonas non teñan dereito a ter as súas especificidades. É o que me decía alguén, dice, tampouco en Carnota teñen unha nave de Inditex, en Laracha sí. Cada sitio ten as súas especificidades. E o Camiño dos Faros é o que é, o éxito é o que é. Tal como está configurado. E se ten peligrosidade en algún sitio, hai que buscar que non a teña. En algúns casos, algúns tramos ou algunhas fórmulas terán que ser así, porque tamén existen rutas de montañismo que teñen certa perigosidade, vostede as coñece.
e que só están adaptadas para persoas que son especialistas en este tipo de cuestións. Pois haberá zonas que igual non son para que podan percorrer un neno pequeno, pois como outras rutas. Mira que non hai rutas por toda Asturias, Cantabria e Galicia que non son adaptables para nenos pequenos ou xente que non ten capacidade para poder percorrelas, pero o que máis rabia dá é iso, é que vostede, se vostede o admite aquí, cando fala de reunións con Laracha, Dumbría, Carnota, e fala de multitud de cuestións, é que non xuntan o realmente importante que é facer as reunións que aquí adoptamos aquí, os representantes do pueblo, aquí decidimos, e vostedes siguen a falar individualmente, incluso nin sequera directamente, por vía de fundacións privadas, como vostede ben dixo aquí, por vía de fundacións privadas, falando de múltiples cuestións. A ver o que lle sacamos aquí ou o que se lle sacamos alá. Non, home, sentémonos todos claros e digamos os concellos que fagan o seu trabajo, que busquen as titularidades dos terreos, que busquen algún sitio onde se pode solucionar algún problema que xa na seguridade ou outro ámbito. Ese o que debería estar facendo a Xunta de Galicia e non intentando enfrascar nun proxecto que volvo a repetir. Vostede mesma o dixo, foi público, está nos medios de comunicación, como vostede en Carnota decía que quería a súa ruta, gran ruta dos faros por toda Galicia, o dixo ali. E todavía non me dixo por que se referiu a eso que salía nos medios de comunicación, porque ao final está dando a razón a todos aqueles que decían en esa asociación que vostede quere diluir un gran proxecto nunha marca de turismo da Xunta de Galicia coa que vostede saia, como sempre, a sacarse moitas fotos, pero o importante é o camiño dos faros, porque o camiño de Santiago é o camiño de Santiago e o camiño dos faros é o camiño dos faros. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Seco García. Para contestar por parte do Goberno ten a palabra dona Nava Castro. Moitas gracias, señora presidente. Señor Seco, sinceramente, estamos a facer todos os contactos. Se o WhatsApp que lle manda a alcaldesa de Camariñas di iso, pois está faltando a verdade. De todas as maneiras, eu creo que estou aquí pola competencia que temos en materia de turismo. A competencia que temos en materia de turismo di que todas aquelas rutas que teñamos na nosa páxina web, nos nosos folletos, teñen que estar homologados pola Federación Galega de Montañismo. Senón, non estaría eu aquí respondendo a esta pregunta. Que estamos tentando facer? Pois precisamente contactando con todos os alcaldes e alcaldesas para buscar alternativas que salven as dificultades que marca a Federación Galega de Montañismo. Por iso, esa persoa que chega da Federación, como lle poden decir algúns alcaldes e algunhas alcaldesas, é o responsable en dicir como técnico profesional entendido na materia por onde viría mellor o trazado. E con respecto á titularidade, efectivamente ten que ser titularidade pública. Non se pode pasar por unha titularidade privada. Eso de que é competencia da Xunta de Galicia? Non, dos propios concellos. Entón, por iso, tanto os alcaldes como as alcaldesas teñen que consensuar o trazado que se quere levar adiante coa Federación Galega de Montañismo. Por que nos diriximos a Costa da Morte? Porque a Costa da Morte, como está falando conmigo, que é competencia en materia de turismo, traballamos nun xeodestino, que aínda que non pase por un lado ese camiño dos faros, sí que inflúe en toda a comarca. E por iso queremos ter a resposta de todo o conxunto, porque nós non somos unha peza separada, senón que vemos Galicia en xeral. Cando falamos da ruta dos faros, é unha ruta que vai dende a Guarda ata Ribadeo, pero, lóxicamente, temos moi en conta ese camiño dos faros, por iso estamos tratando de homologalo, porque se non se quixera homologar este camiño, eu non tería que estar aquí respondendo a esta pregunta, pero como a maioría dos alcaldes e alcaldesas queren homologar este camiño, pois por iso estou aquí, para darlle resposta aos pasos que estamos a dar e as alternativas e solucións posibles, viables, que cumplan con toda a legalidade e que lle dean a máxima seguridade aos usuarios e as usuarias desa ruta a través de turismo. Se non fose turismo, sinceramente, eu non estaría aquí. E por iso volvo a respostarlle. Estamos traballando coa Costa da Morte en xeral. Dentro da Costa da Morte está ese camiño dos faros. Queremos, tanto vostede como a min, como todo o Parlamento, os representantes do pobo, como dice vostede, estamos tentando darlle unha solución.
e se pode ser xa. E dentro deste plan extraordinario famoso que imos a sacar, a ver si antes do 20 de setembro, con ese plan do litoral que queremos sacar e presentar en Galicia xunto con os distintos concellos e comarcas turísticas, recoller todas as obras necesarias unha vez que teñamos ese trazado definitivo consensuado para poder homologar esta ruta dos faros. E xa para rematar, o que non dixo da Federación Europea é que coincidía plenamente na opinión da Federación Galega de Montañismo, que tal e como está recollido o camiño dos faros é bastante perigoso en algunhas zonas e por iso temos que solventar esas dificultades. E pola miña parte nada máis. Sinceramente, eu veño aquí con toda a transparencia e con toda a disposición de poder respostarlle non só a vostedes, senón a todas as persoas que vostede representa, ademais do resto dos compañeiros deste Parlamento. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señora directora xeral.